A Policía Local de Poio desprázase ata o Bao da Riba arredor das 8:30 da tarde tras recibir un aviso do Centro de Emerxencias, justamente despois de que a Garda Civil detivese unha persoa nesta zona. Nada máis chegar, unha vintena de persoas rodean o vehículo. Varios individuos comezan a lanzar pedras e atacar o automóvil con paus, bastóns e incluso machetas. Así que chegaron, xa os empezaron a tirarlle pedras, saíron con bates, con paus. Había dous veciños que tiñan unha machada e outro un machado e, fixeron un ataque gravísimo hacia os asentes, destrozaron completamente o vehículo, romperon todas as lunas dos cristais, apareceron pedras e trozos de madeira dentro do vehículo co consiguiente risco para os asentes que teñen feridas pola cara, polo corpo. A patrulla logra abandonar o lugar e agarda reforzos fora do poboado. Ata alí desprázanse efectivos da Garda Civil, Policía Nacional e Policía Local de Pontevedra. Os asentes son trasladados de inmediato ao Hospital Montecelo polas contusións e cortes presentados. Nestes momentos hai xa 10 persoas identificadas. Temos 10 persoas identificadas do poboado que participaron activamente nas agresións. E, coñecémolos porque diariamente estamos no poboado, non somos os que os empadronamos, somos os que controlamos as chabolas, somos os que os denunciamos por chabolas ilegais e diariamente os paramos por cualquier infracción de tráfico, por lo tanto os coñecemos perfectamente e sabemos perfectamente que nos atacaron. Dende o Concello de Poio incidiron esta mañá na necesidade de colaborar entre todas as administracións para poñer solución a un problema que existe nesta zona dende hai xa moitos anos. Nós o que lle pediríamos o que temos que pedir, neste caso, a subvención do Goberno, é que sea consciente da situación na que estamos, que eu entendo que o son, ou quero entender que o son, da situación na que estamos, da situación o que significa o poboado do Bao, non só para o Concello de Poio, senón para toda a comarca en xeral, é dicir, é un problema que non afecta a nosa nor directamente, porque o temos aquí, pero que afecta a toda a comarca e a cidade de Pontevedra, que é unha situación que vai moito máis alá das posibilidades de resolución que poida dar o propio Concello. Os asentes foron xa dados de alta e recupéranse nos seus domicilios. As dilixencias continuarán abertas ata que se localice a todas as persoas implicadas no incidente. Cabe destacar que, ademais da agresión, todos eles poderían ser denunciados por incumprir o estado de alarma.